apoiándonos a prol dunhas condicións salariais e laborais dignas e na defensa dun modelo de cuidados que antepoña o benestar das persoas ao lucro e o egoísmo empresarial. Estes convenios están vencidos desde o ano 2012 no caso do SAR e desde o 2024 no caso de residencias e centros de día. Todos estes anos de traballo con convenios precarios e sen negociar, as traballadoras seguimos sostendo o benestar de miles de persoas e familias. Ese compromiso deteriora o noso corpo e a nosa mente e precariza a nosa prestación do servizo, véndonos obrigadas a vivir entre a enfermidade e a pobreza. Tanto as patronais como a Consellería non teñen interese algún de querer activar estas negociacións e os demais sindicatos miran para outro lado. Tamén esquezan a sobrecarga de traballo que levamos enriba das nosas costas, as xornadas incompatibles coa vida familiar, de ocio, de autocuidado, asumindo tarefas que non nos competen, ou a nosa formación, como a atención a persoas usuarias con patoloxías psiquiátricas.